Como vedes son bastantes, pero enseguida as colocamos en orden. Negra, aquí a temos. Interiormente, que nada, as portas hai 4. 2 son de cor negra, que serven para taponar, para non permitir que pase nada por aí. Son xiratorias, as de cor vermello, que estas sí que nos permitirán abrir ou pechar a entrada. Esta base interior que nos permitirá facer tope a hora de inserir as galerías, que ten unha pequena tapa que creo que é un seguro para que se hai algún tipo de desbordamento separar o que é a zona das galerías e a zona interior do bebedeiro. Están previamente humedecidas para que estean brandiñas e así sexa fácil meter. E as metemos a presión ata que faga tope coa base que temos interior. Galerías é correctamente orientado. Queda ben amarrado, unhas gotiñas. Todas estas partes coas T's que temos, hai uns buratiños que van a afianzar esta conexión aliñados e mostrar problemas para colocar as tapas de metacrilato, porque non van a encaixar ben, así que asegurarse de que este todo ben, con moito cuidado para non rebosar, e o metemos no formigueiro. Uns golpeciños para que baixe a auga e absorban as